Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Iniciamos unha nova andaina, un novo programa de entrevistas. Falemos e falaremos de moitas cousas. Falaremos e analizaremos a situación do Concello de Poio. Co seu alcalde fai un ano que non ven por aquí e estamos na 50% da legislatura. Isto empezaba a andar a finales de maio, xuño do 2023. Así que analizaremos isto con él, con Ángel Moldes, alcalde do Partido Popular. Estaremos tamén analizando un dos temas importantísimos para Galicia e principalmente para a Ría de Arousa, o Intecmar, o Instituto Tecnolóxico do Mar, coa súa directora xeral, con Covadonga Salgado. Moitas mostras, moito control do medio mariño para garantizar principalmente que os produtos das nosas rías e da nosa costa pois lóxicamente cheguen nas mellores condicións de salud para nós e para o resto dos consumidores. E abrimos este turno de entrevistas, de análisis, para falar de Villagarcía, e de Villagarcía o faremos e o vamos a facer e lle damos a benvida ao seu alcalde, Alberto Varela. Moi boa noite, benvido, señor Varela, como estamos? Moi boa noite, encantado de estar con vos novamente. Bueno, estábamos falando de que vostede chegou á alcaldía no ano 2015, logo de desterrar ao señor Fole. Que balance faría destos 10 anos no cambio de Vilagarcía? E aproveitei, polo menos cíteme algún dos logros ou dos feitos que levan esta legislatura dos 2 aniños que estamos. Ben, o balance de todos estes anos, o mellor balance poden dar os cidadáns de Vilagarcía. E a realidade é que dende o 2015 pois siguen confiando neste goberno municipal, así que, bueno, creo que hai un camiño moi claro, unha idea moi clara de un modelo de cidade, hai unha idea moi clara de que hai unha aposta polas persoas, por uns servicios sociais fortes, que non estamos tendo unhas contas saneadas nun concello, no que ademais non se deixa de lado seguir crecendo económicamente, máis empresas, menos paro. Todo eso posibilita que teñamos unha mellor Vilagarcía, de logo, que no ano 2015. Temos, se poñemos unha comparativa dende o ano 2015 ata agora, temos máis habitantes na nosa cidade e menos xente en paro, moitísima menos. Probablemente nestes tempos, agora hoxe que daban o dato do paro na nosa cidade, temos 2021 parados na nosa cidade, cerca de baixar pois das 2.000 persoas en paro. Eso non se deu dende que se ten datos, así que é unha boa nova. Si teño que falar de facer unha memoria máis cercana desta legislatura, tamén podemos, modestamente sempre o digo, pero hai que definila como 2 anos na que entre todos os vilagarciáns conseguimos demandas que levábamos moito tempo pedindo. Por poñer exemplos, decíamos que era necesaria unha nova biblioteca municipal na nosa cidade, que non era adecuada ao que necesitaba unha Vilagarcía actual, e agora temos unha biblioteca funcional e ademais moi bonita no centro da cidade. Queríamos tamén melloras nas instalacións deportivas, no pabillón de Fontecarmoa, que había problemas estruturais durante, sobre todo no inverno, no que non se podía xogar algún partido. E agora, outro día me decía, por exemplo, o presidente da Federación Galega, que éramos a envidia de toda Galicia polo pabillón que tiñamos. Pelexábamos tamén por ter un novo centro de saúde na nosa cidade, decían que estábamos tolos, que isto era un empeño do goberno municipal, que nunca íbamos a ver ese centro de saúde na Comandancia Mariña. Ben, o tempo deu e quitou razóns, e agora diríame, agora estamos no momento malo coas máquinas e co ruido, pero estamos moito máis preto de ter ese centro de saúde que Vilagarcía e os vilagarciás merecemos. E moitos proxectos en camiño que se verán, ademais, nestes 2 anos que quedan por diante, e, por suposto, algúns a máis longo prazo que, pois, fruto do traballo colectivo, dunha idea colectiva, e que desexamos tamén velo en marcha. Claro, vostede acaba de decir ben que lle quedan 2 anos de legislatura de mandato como alcalde, pero no ano 27, en maio, habrá de novo eleccións. Vostede xa acaba de anunciar, fai uns días, de que, lóxicamente, lle gustaría ser de novo candidato, non? Ben, sí, pero dixe moi claro, decir, isto non é unha decisión dunha apetencia persoal dunha soa persona, sino isto é un traballo de moita xente, un equipo, ten que velo pois unha colectividade, ten que velo un partido, e despois o máis importante, teñen que velo os cidadáns. Evidentemente, o decía outro día na entrevista na que estaba falando desto,
eu sempre estarei moi agradecido a nosa cidade por haberme dado a oportunidade de ter o posto máis importante que se pode ter en unha cidade, a maior responsabilidade que ser alcalde do sitio onde naciches, viviches e onde formaches a túa familia, onde queres vivir no futuro. Non obstante, mentras se vexa que tes ideas, que tes cousas que aportar, dende logo, si tes as forzas, eu evidentemente as teño, pois eu creo que hai que dar ese paso adiante, pero depende, de, como decía, de un colectivo. Cando chegue o seu momento, porque todavía estamos a mitad de legislatura, ainda queda moito por percorrer desta legislatura, todavía vamos a falar moito e ver moitas cousas por diante, e despois, cando chegue o seu momento, se falará co partido. Despois, o máis importante tamén, eu que sí podo decir que o proxecto que presenta o Partido Socialista Vilar García pois vai a ser o máis sólido, porque eu me gustaría velo de outra maneira, pero cando escoito a oposición non vexo ningún modelo alternativo para a nosa cidade, eso non é. Ao final serán 16 anos, 4 legislaturas, se houbera unha seguinte serían 20 anos. Con 20 anos se pode transformar unha cidade? Non son 20, nas seguintes serían 16, levo, esta remataríamos con 12, se eu me presento as seguintes, serían 16, non pasa nada, a min tamén me pasa, o tempo vai moi rápido, e moitas ocasións, pois parece máis. A ver, sempre hai proxectos. O que sería malo, o que sería no momento de decir xa non podo seguir, xa non debo seguir, mellor dito, non podo, sino non debo, é cando non hai ideas. Se eu estou todavía, pois, cousas que dende o principio dixen que era un obxectivo importante para a nosa cidade, mellorar as nosas entradas por Vilar García, das carreteras que non son de titularidade municipal, porque son a tarxeta de presentación da nosa cidade, todavía non se acadou. Estamos no proxecto da Nacional 640, pero non sei que eu seguiu coas da Xunta de Galicia, Rosalía de Castro, Agustín Romero, Avenida de Cambados, e hai que conseguilo porque é importante. Outro día tamén firmamos un convenio con Zona Franca para a ampliación do polígono do Pousadoiro, que é moi importante. Vilar García é unha cidade atractiva. As empresas se queren ubicar en sitios ben situados. Estamos unha cidade preto da P9, con un porto de interese xeral do Estado, unha cidade en crecemento. E hai empresas que queren ubicarse na nosa cidade, pero se non poñemos as ferramentas, se non temos esa ampliación do polígono do Pousadoiro, porque non hai chan industrial en Vilar García nestes momentos, pois é moi difícil, e buscan outros lados. Pero, pois, dende logo, temos que facilitar que se ubiquen na nosa cidade. E se non conseguimos pois que eso sexa desbloqueado pola Xunta de Galicia, que eu espero que acompañe neste viaxe tamén a Zona Franca e o Concello de Vilar García, porque que asinemos con Zona Franca non exclúe a colaboración da Xunta de Galicia, eu espero que estemos as tres partes, pero se non, tamén espero que non se entorpezca, porque é necesario, pois, levamos falando moitísimos anos dese desenrolo de chan industrial, e ata agora non foi posible, temos que conseguir que o sexa dunha vez. Bueno, logo, se lle parece, entramos un poquinho máis a miúdo e poñémoslle un poquinho máis fases de desenvolvemento ou de execución. Me gustaría empezar polo tren. Que pasa con Madrid? Como están as negociacións? Vostede foi a Madrid. Bueno, a oposición aproveita para dar leña e criticalo. Minuto a resultado, como está esta situación? Ben, pois, minuto a resultado, como se fora un partido de fútbol, o partido non rematou. O partido remata cando o árbitro pita. Mentras tanto, sempre hai... Pero o día 9 se perde o tren? O día 9 non vamos a ter esa frecuencia, salvo que cambie moito as circunstancias, pero eu durante todo este tempo pondría dúas cousas, me fixaría en dúas cousas. A primeira, que no ano 2015, cando eu cheguei á alcaldía de Vilar García, era outro o goberno do Estado, gobernado polo Partido Popular, Vilar García non tiña ningún enlace directo a Madrid, ningún. Non podía escoller sentarte na estación de Vilar García e chegar sin baixar a Madrid. Ben, durante estes anos se conseguiu tres en un momento, pero agora temos dúas frecuencias na que chegamos, nos sentamos na estación de Vilar García e chegamos sin baixar a Madrid, sin transbordos, aparte os que teñamos con transbordos. Eso non o podemos deixar de perder de vista. Eso foi unha consecución moi importante, permíteme que diga, non somente para Vilar García, senón para todos os salneses. Agora ben, respecto a esta frecuencia das 6 da mañán, foi a primeira que tivemos. Algúns da oposición decían que era un horario terrible, eu decía que non, que era o horario que te permite chegar a Madrid e facer as xestións pola mañana e volver ao día. Para os que queríamos ir a traballar, era o mellor horario. Non afecta tanto o turismo,
pero sí para poder ir a vivir no día para as persoas que teñen que traballar. Se quitou, se volveu a poñer, se volveu a quitar, así foi en varias ocasións, que ninguén, eso demostra que vai a ser posible que poidamos recuperar esa frecuencia. Vamos a seguir pelexando, porque, bueno, pois porque unha cidade como Vilagarcía, e co número de pasaxeiros que ten, sendo a sexta estación de toda Galicia que máis pasaxeiros ten, quere non solamente ter esas dúas frecuencias que ten, sino tamén recuperar esas 6 da mañá. Eu estou facendo o meu traballo, algún máis público, outro máis soterrado, pero podo asegurarlle que en Madrid saben e son conscientes que Vilagarcía, ademais de outros concellos como el Lóxico, de Castilla e León e de outras zonas de Galicia, queren recuperar esas frecuencias. Eu non vou parar hasta que o fagamos. Despois, cando se consiga, pois escoitarei a oposición que o alcalde non tivo nada que ver. Cando se conseguiron, o alcalde non tiña nada que ver. Ahora que se perdeu a responsabilidade ou culpa do alcalde, ben, é parte do xogo político, pero bromas aparte, porque parece unha broma por parte da oposición, o noso obxectivo ten que ser conseguir esa das 6 da mañá. E moitas máis frecuencias, se é posible, porque Vilagarcía ten, pois somos o Salnés, a zona máis turística de Galicia, somos unha zona en expansión, e, como decía, somos a estación de tren non solamente de 38.000 persoas que vivimos casi en Vilagarcía, senón de 100.000 que estamos vivindo nos anos. Solo nos queda Vilagarcía e Pontevedra como estación de tren. Por suposto, entón temos que pelexar por recuperarlo canto antes, como decía, o partido todavía non. Vigo é moi grande para isto, para o do tren, ou non? Ben, Vigo é lógico, aquí o que é simpático que se quera personalizar na figura dun alcalde, como neste caso Abel Caballero, eu sei que hai moita xente que lle ten ganas, é lógico, porque ten uns magníficos resultados que xa lle gustaría a moitos alcaldes de Galicia, eso é lógico. Agora, tamén é entendible que unha cidade de 300.000 habitantes, ou preto de 300.000 habitantes, pois teña un peso para que uns potenciais usuarios para querer ir en tren a Madrid, totalmente lógico. O que si, por exemplo, non podo compartir é que a portavoz do Partido Popular en Vigo, a deputada provincial, diga que quere xa un tren directo de Vigo a Madrid sen ningún tipo de paradas. Eso non é lógico, eso non é racional. E, dende logo, eu vou a ser moi claro, coa do Partido Popular de Vigo ou co alcalde, tamén o sabe o alcalde de Vigo, eu sempre vou a defender os intereses da miña cidade. Eu non digo que eles non teñan que ter, pois, frecuencias rápidas que cheguen a Madrid, por suposto, pero, dende logo, non pode ser a costa de quitar unha de Vilagarcía. Pode resolverse unha de dous, ou parando ese ave que sae de Vigo e perder 4 ou 5 minutos na nosa cidade, ou senón, pois, que se recupera algunha das frecuencias do hablo, aunque non sexa as 6, que sexa as 6:30, 7 menos cuarto, pero que eu poda estar ás 10, 11 da mañán a facer as xestións e ás 5 da tarde estar volvendo para Vilagarcía, se así o consigo. Deixamos a conexión con Madrid, a reestructuración dos horarios afecta tamén, ou polo menos está con Santiago. Que pode contar desto? E rematamos o tema do tren. Non, ben, eu trasladeillo tamén en varias ocasións durante todos estes anos. O transporte temos que facer unha aposta importante. De feito, se está facendo, hai políticas que se puxeron en marcha por parte do Estado, esa gratuidade para moitos estudiantes e para moitos traballadores para potenciar o uso do tren, que, dende logo, pois, foron pioneiras e nunca o víramos neste país. Agora ben, teñen tamén pois que ter unhas frecuencias que se adapten aos horarios que teñen tanto os alumnos como os traballos, e, bueno, pois intentar evitar entendo que son moitos os desplazamentos que se fai, intentar non ter retrasos, que é certo pois que algúns hai que facer uns investimentos necesarios, ou mellor os que non se fixeron durante anos anteriores, pois en actualizar o noso sistema ferroviario. Deixamos o tren, o ferrocarril, imos á carretera nacional 640, logo da chuvia, logo dos baches, logo de que as críticas, cando se acaba? Cando se remata o asfaltado no tramo vilagarciano? No, a ver, hai dúas cousas. Por un lado, hai esta actuación de urxencia, eu agradecelle primeiro ao subdelegado do Goberno, Abel Osada, primeiro a súa sinceridade, porque cando veo Vilagarcía recoñeceu que estaba mal e que era necesario ese arranxo que se realizou. Podería decir que isto era cousa de outros, non.
El levaba pouco tempo e enseguida veu que era necesario arranxalo. Despois hai outra actuación moito máis ambiciosa, que é a reforma integral da Nacional 640, que estamos falando de moitos kilómetros e, ademais, de varios millóns de euros. Eso ten un período de tempo moito máis prolongado. Se está traballando na redacción do proxecto, pero lle trasladei que non podía esperar esa reforma integral porque esa actuación do tramo urbano era necesario cometela canto antes. Xa está rematado o asfaltado, fixeron un tempo récord, é certo que houve incomodidades, sempre as hai cando se realizan as obras, pero foi un tempo récord. Falta que ahora veñan a rematar o pintado, porque está provisionalmente para que, bueno, esa segunda capa para que despois quede moito máis tempo e mellor. E despois eu que pediría que o resto das administracións, neste caso a Xunta tamén, que o mesmo traballo que está facendo o Estado con a Nacional 640, que polo menos estamos vislumbrando ahora que vamos a ter en un período de tempo relativamente corto, de ao mellor un par de anos, vamos a ver esa estrada arranxada, que fagan o mesmo coas estradas da súa titularidade. A min sonróxame un pouco cando escoito falar a oposición, en este caso, volvo a decir, o Partido Popular, falar de o mal que estaba a Nacional 640, xo mesmo escoitaba o Partido Popular, e se olvidan de falar de Rosalía de Castro, que a entrada a carril e fai moitísimos anos que non ten ningún tipo de actuación. A última vez que se fixo foi un asfaltado de prisa e correndo, cando gobernaba Tomás Zole, porque pasaba a Volta Ciclista a España, e se fixo rápido para que os ciclistas non caeran, pero desde esa non houve ningún tipo de actuación. En eso tamén Agustín Romero, que a subida a Cornazo, aínda que tamén un concelleiro e portavoz, un parlamentario no Parlamento de Galicia, decía que Agustín Romero non era unha estrada fundamental para a nosa cidade, ben para unha estrada na que é fundamental para os veciños de Cornazo. É unha estrada importantísima, igual que o resto. E a avenida de Cambados, que é o que pasa por Vilaxoán, a saída de Cambados tamén. E así como lle estamos pedindo ao Estado que o sufrague íntegramente, ou lle dixen que non iba a recepcionar unha estrada mentras non estivera íntegramente recepcionada, o que non me valdría é que diga que para facer eses investimentos que son da súa titularidade que hai que pagar a medias. Eu creo que neste caso a Xunta está demasiado acostumbrado a pedirlle aos concellos que as súas obras, as súas actuacións, teñamos que pagalas a medias. Eso non parece razonable. Cada un que asuma as súas competencias. Tema de vivenda, que principalmente a vivenda pública, non? Hai moita información agora sobre novos proxectos. Que parcelas dispón o Concello ou cales está negociando para poñer a disposición da Xunta e que se poida facer vivenda pública en Villagarcía? Así como estaba dicindo das estradas, para ser xustos e para amosar que Vilagarcía sempre vai ser un concello colaborador, en este caso en vivenda tamén temos moi claro, o Estatuto de Autonomía é moi clariño que as competencias en materia de vivenda os ten a Comunidade Autónoma, a Xunta de Galicia, pero está pedindo a colaboración dos concellos en algo que, é dicir, podemos buscar, que neste caso é, se temos solo, poñelo a disposición para a construción de vivenda. En este caso foi o acordo que se chegou coa Consellería de Vivenda, na que foi un acordo razoable e constructivo, tamén teño que decirlo, coa Conselleira, e na que nos puxemos rapidamente de acordo. O Concello vai acceder unha parcela de 670 metros, e a construción de vivenda pois dará para 9-10 vivendas. É certo que non vai a ser para moitas, pero tamén é certo, e hai que decir as cousas, é que hai outra actuación pois un pouco máis, ou bastante máis ambiciosa neste caso, da Consellería de Vivenda, na que se está falando de construción de vivenda pública de unhas 300 ou 350 vivendas. Eso é importante para a nosa cidade. É certo tamén que durante estes anos non houve construción de vivendas e nos temos que remontar ao último edificio de vivenda pública que temos na nosa cidade. Estamos falando do edificio que hai en Desamparados, cerca do campo municipal, para que non coñeza a zona, cerca do campo municipal da Lomba, pero eso estamos hablando de a Xunta gobernada polo bipartito, sendo o presidente Emilio Pérez Touriño. Durante estes anos non se construiu vivenda pública. Bueno, pois agora valoramos, eu valoro positivamente, evidentemente, esa intención de construir vivenda pública, e van a ter no Concello de Vilagarcía, no goberno municipal, dende logo un aliado,
xa puxemos esa parcela a disposición, se aprobou por parte do Pleno Municipal outro día, e estamos buscando outras parcelas que lle poidan servir para tamén outro tipo de outras actuacións de construcción de vivenda pública. E o mesmo que estamos dicindo para a Xunta, pero tamén o decimos para o Estado, de as parcelas que sexan da súa titularidade, tamén lle pedimos que sería un error vendelas e non aproveitar para construir tamén vivenda pública. Ainda que non sea de pública, plan de, digamos que de desenvolvemento urbanístico da parcela del Antero. Como está esta fase e este tema que vende moi bello? Ben, como a situación del Antero, como promotores que queren construir vivenda, pois hai outras situacións. A mí me sorprende tamén, teño que decilo, escoitar ao Partido Popular e a portavoz do Partido Popular convertirse en portavoces dos particulares, porque a realidade é que escoitando estes días falando de as necesidades del Antero, pois parecía que traballaban para o Antero e non que traballaban para os intereses da nosa cidade. Vilagarcía, pois creo que a diferencia de moitos concellos da comarca nestes momentos, o estamos vendo, que está un momento na que está volvendo a retomarse o sector da construción, estamos vendo grúas, estamos vendo levantar edificios, que así facía tempo que certo que non se veían, en Vilagarcía sí que se está vendo, e non así, desgraciadamente, en todos os concellos, nin da comarca, nin de Galicia, así que, bueno, chan disponible temos, eso é o primeiro que hai que decir, chan disponible en Vilagarcía o hai, porque hai moitas bolsas de suelo do actual plan xeral sin desenrolar. Segundo, por suposto, que o Antero, ou neste caso xa non sería Antero, xa non é unha empresa, xa non sería uns particulares, unha familia, teñen os dereitos de poder edificar igual que outros promotores, por suposto, teñen un convenio no seu día asinado que nestes momentos non cumpriría algúns dos parámetros establecidos pola lei do solo, eso tamén. Que hai unha sentencia judicial que dice que hai que aplicalo, sí, claro, pero según os parámetros que establezca a lei do solo. Esa é na negociación no que se intentou chegar a acordos que ata agora non se chegou. Sempre é posible chegar a acordos. De todas formas, o que temos nós, o que vamos a facer, pero non solamente para esa parcela, sino para o resto de pequenos e grandes propietarios dos chan na nosa cidade, e tratar de desbloquear o plan xeral que levamos moito tempo traballando, que pasamos moitas peripecias para poder sacarlo diante, dende que renunciase unha empresa que levaba anos e anos traballando en planificación, como no seu día foi ETISA, e tivemos que ingenialas para poder non empezar dende o principio, conseguir a maioría dos informes sectoriais, incluso o da Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio, para poder aprobalo, e hai un que todavía non se conseguiu. Están estudiando os servicios xurídicos si é posible a aprobación inicial sin que ese informe este totalmente sexa favorable, ou polo menos condicionar a aprobación inicial, e iso non é sinxelo, pero en eso que están traballando os servicios xurídicos. Agora, cando se compara a situación do que fixo este goberno municipal co plan xeral, co que fixo o goberno anterior, tamén, se non fora serio, sería de risa, porque eu invito aos concelleiros do Partido Popular a que digan se conseguiron algún informe ou fixeron algún trámite respecto ao plan xeral. E, home, nos, dende logo, o único que falta un informe sectorial de carreteras, ademais por unha soa estrada da que falamos antes, que é a Nacional 640. Unha vez que se desbloquease ese informe, podería levarse a aprobación inicial. Eso sí, teríamos que ter, evidentemente, unha maioría no pleno municipal, pero, repito, sorpréndeme escoitar pois a representantes políticos facendo de portavoces de intereses privados, lexítimos totalmente, pero nós aquí como cidadáns estamos para defender os intereses da nosa cidade, os intereses dos vilagarciáns. Ímonos ao Pousadoiro, polígono industrial, ampliación, lóxicamente hai unha parte que beneficia a Vilagarcía en terreno e suelo, no chan, na propiedade, pero a outra parte que tamén lle interesa a Caldas e Caldas de Reis. Aí se suma este proxecto xunto que está liderando, polo menos, o estudio, non? De viabilidade, o está estudiando e aportando Zona Franca de Vigo. Tamén, minuto a resultar, por se antes se fixe un poquinho de referencia, nestes 2 anos podería estar en marcha?
Ben, non vai a depender solo dos que asinamos o convenio. É dicir, aquí hai unha... No seu día había unha ampliación do proxecto sectorial do Pousadoiro, había unha segunda fase que deixou o bipartito redactado, decidiuse pois que non se ia continuar con esa ampliación do polígono, polo menos non se manifestou interés, eu trasladeillo nas diferentes reunións que tive co presidente da Xunta de Galicia, co actual e co anterior, e ao propio conselleiro dixeron que a resposta que escoitei por parte do conselleiro de Industria nos medios de comunicación foi que había parcelas noutros polígonos, pero eu decía ao principio, os empresarios non lles vale calquer parcela en calquer polígono, queren sitios estratégicos. Evidentemente Vila García ten unha ventaxa que non teñen outros sitios, está moi ben situada xeográficamente en Galicia, estamos ao lado da P9, temos un porto de interese xeral, e temos necesidade de solo. Si neste caso pois a Xunta non manifestou interese, buscamos un novo aliado, un novo socio que foi Zona Franca. Se asinou ese convenio, pero é necesario que ter o visto bo da Xunta de Galicia, porque nese plan de polígonos industriais de Galicia figura Xestur como promotor e figura a Xunta de Galicia, bueno, a Xunta como promotora. Entón, ten que permitir dúas cousas, ou que sexa o promotor Zona Franca, ou se non, que esa invitación eu espero poder trasladar ya ao conselleiro de Industria en persoa. A mí me encantaría que houbera unha colaboración das tres administracións, Zona Franca, Xunta de Galicia e Concello de Vila García. É importante, como ben dice, a maioría do chan estaría en Vila García, serían 200.000 metros cuadrados no noso concello, e creo recordar que en Caldas serían uns 20.000, pero bueno, Caldas, Vila García, estamos pegadiños. Todo o que sexa no Salnés, eu me alegro cada vez que hai algo importante no Salnés, porque eu sei que se vai a beneficiar toda a comarca. Entón, bueno, sería unha actuación importante para os dos concellos. Eu espero poder vela, todavía non vamos a ver, ou non nos enganemos, non vamos a ver máquinas nos próximos meses, falta un tempo todavía, pero estamos moito máis preto, porque polo menos encontramos unha institución, en este caso Zona Franca, que este disposta a poñer varios millóns de euros para expropiar e urbanizar os terreos. O que vai cambiar o litoral en Galicia cando pasen as transferencias no mes de xullo, vale, pero o que vai cambiar a fachada do litoral en Vila García coa obra de transformación do ramal, non? 1.100.000 e pico de euros axudicado a Marconsa. Como definiría este proxecto e para que, digamos, que non só os veciños de Villa García, sino o resto da nosa audiencia poida entender a importancia que ten este proxecto pegado á Praia de Compostela? Eu, dende que son veciño da nosa cidade, e dende que son alcalde tamén, evidentemente, levo escoitando moitísimas ocasións, pois, laiándose a moita xente por a perda ou alonxamento do mar de esa Vila García antigua, e que era necesario pois recuperar parte da fachada. Ben, hai cousas que non van a ser posibles, todos o podemos entender. Aqueles edificios que están en riba do mar non se van a derruir e nunca o vamos a ver ninguén. Pero sí que se poden facer outras accións políticas, que aqueles espacios que neste caso non había ningún edificio e que son de titularidade pública, se poden, neste caso, pois adquirir por parte do Concello, e convertilo nun espacio de transición entre a zona máis fría da cidade e a nosa xoia que ten que ser o mar e as nosas praias. Este era un terreo de titularidade do Porto de Vila García, foi posible chegar a un acordo co seu presidente para a compra do terreo da comandancia, co actual presidente, para a compra dos terreos da comandancia, a construción do centro de saúde, e para a compra dese espacio na que o Porto non era capaz de, bueno, non había conseguido durante estes anos pois darlle unha finalidade que pretendía, e nos consideramos que era estratégico para a nosa cidade ser os vilagarciáns donos dese espacio e non permitir poñer máis barreiras e alonxarnos dun espacio, como decía, tan importante como a transición da praia. Cal é a idea do proxecto? Bueno, eu creo que a maioría dos vilagarciáns xa veron, hai diferentes imaxenes, tanto en medios de comunicación como nas redes sociais, pero para definilo un pouco fácil e que todos entendamos sin ver a imaxe, pois ten que ser unha zona pois diáfana na que predomine o verde, predomine o espacio natural e que permita unha transición cómoda.
pois todas esas barreiras de naves e todo eso eliminalo para ter un espacio, como decía, máis acorde ou máis armónico con un espacio natural. Bueno, nos quedan menos de 3 minutiños. Como está o rural? Que outras obras, que outras reformas temos en marcha ahora mesmo, señor Varela? Ben, pois, cando se fala en moitas ocasións, ese tamén un debate que é moi curioso, porque sempre se fala en moitas ocasións de todo se inverte no centro das cidades e o rural non se inviste na mesma medida, e non é certo. Eu vou dicir, os números desminten calquer tipo de bulo. Durante todos estes anos se leva investido máis nas diferentes zonas do rural que nas zonas máis céntricas. Que pasa? As zonas céntricas pasamos máis veces, pasa máis xente e parece que son máis visibles. Agora, soamente en marcha nestes últimos tempos, pois se acaba de gastar, non? Quero ser, sí, investir, porque non é gastar, é investir, e mellorar o espacio, e mellorar a vida da xente, pois entre a Rúa Vilaboa e a Rúa Bouza de Abaixo, 1.100.000 euros. Solamente nesas dúas rúas, na que hai melloras de saneamento, hai humanización do entorno, con espacios ademais importantes patrimoniais e arquitectónicos en ese entorno, e se fai actuación acorde con eses espacios. Hai 500.000 tamén, non teño as cifras exactas, non sei se son 513 ou 512, medio millón solamente para un plan de asfaltados, na que con esas actuacións en diferentes zonas de Vila García chegaríamos aos 3 kilómetros e se suman as 50 e pico actuacións de asfaltados que se levan feito nestes tempos. E ademais tamén pois outro 500.000 para actuación de saneamento, con que sumarían unhas 22 actuacións de saneamento. Se eso sumamos a todas aquelas reformas máis integrais que se ha cambiado tamén o saneamento, pois dende logo creo que a aposta polo rural é indiscutible. En un minuto, menos de un minuto, actividades de verán, festas, logo de ser Santa Rita un dos éxitos importantes, non? Con máis afluencia dos últimos anos. Ben, eu felicitei a Concelleira de Cultura polas nosas festas, non había máis que estar en Vila García pola afluencia de xente que tivemos, pero o que decía outro día é certo, eu podo decir sin rubor que somos a cidade que non ten parada, é dicir, non stop si queremos, como a canción de Queen, porque xuntamos unha cousa con outra. Acabamos de rematar as festas de Santa Rita, acaba de ser este fin de semana o Festivala, pero que o seguinte xa estamos con Vila García Cidade do Libro, dentro de pouco é o Clas Clas, remata isto, empezamos coa Lantifés, despois virán as festas de San Roque e Revenidas, despois chegará o Curtas, polo medio hai diferentes actividades, eventos deportivos, achégate o Salón, el agora Bermú. Vila García ten unha cousa que é unha forza, que é un gran talento, e moitísima xente con iniciativa, aparte da pública, con iniciativa privada, que fan que sexamos unha cidade que non para, e por eso é tan bonito vivir en Vila García. Bueno, pois nos temos que parar porque xa nos pasamos do tempo, pero ten a última intervención para rematar co que vostede queira decir, ou invitando aos veciños de Vila García e ao resto a disfrutar das festas. Ben, creo que non fai falla que os invite, porque durante todos estes anos pois somos a octava, datos do INE, somos a octava cidade de Galicia que máis visitantes recibe durante todo o ano, pero creo que a explicación é esa, é dicir, que Vila García agora, si veñen agora, pero si veñen dentro duns meses, cando paso o verán, van a ter actividade na nosa cidade, unha cidade humanizada, unha cidade acolledora, é unha cidade que está en expansión, con máis empresas e con moita alegría que convidamos a todo o mundo a que veña a disfrutar. Como vai celebrar o 10º aniversario no Concello? Traballando como levo facendo os últimos anos. A mí eu non son moi de lanzar as campanas ao bo, sino vamos a traballar. Os que son futboleros chamanlle cholismo de partido a partido, pois vamos a eso, de partido a partido, que non hai tempo para distraerse con celebracións, que o día de mañán seguro que temos moitas cousas que facer. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos e analizar a situación do Concello de Vila García dende o punto de vista da política municipal. Nada, hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Encantado de estar con vos e con todos os vosos ointes.
Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade tamén dos patrocinadores. Volvemos e recibimos a Covadonga Salgado, directora do Intecmar, ese instituto tecnolóxico do mar que tanta importancia ten para todo Galicia e para todos os produtos do mar. Non o perdan, será dentro de instantes, hasta ahora mismo.